a nosa pobreza e a súa riqueza, e queremos alzar a voz para que se nos escoite nesta sexta manifestación do pobo galego unido contra a depredación energética. Dende Ourense ata Madrid berraremos unha vez máis: depredación enerxética nunca máis. O vento é noso e non dos mafiosos. O vento é noso e non dos mafiosos. O vento é noso e non dos mafiosos. Isto obriga tamén a mudar as nosas respostas, pero o pobo galego, co rural e a capital unindo as nosas forzas, estamos hoxe aquí para demostrar que nos quedan folgos e que fronte a cada nova agresión, alto para